¿Cómo vos te enfermades? ¿Cómo? ¿Cómo vos te enfermades? Bueno, antes coidábamos, non sei como agora estaba xa o médico por aí, bueno, deitaba unha matame, un leitiño, e mi leitiño vía, antes acordame que nos pa eso facíanse unhas supiñas a cada dunto que decían que che curaba moito. O unto cae agora, derretía, metaba unha pouca auga, agarraba tamo cholín, e levaba un chico que tomara el cien para que sudara, se sacaba la verita por fora. E nos pai dábanos unhas prendas cando tiñamos tos sí. Con sebo. Con sebo cantábalo, e cantábalo nun papel deste de estraza, cantábalo, tiñenche no feito, e un pañiño que ente por riba, e se daba